nos creemos que non existe esa falta de demanda que se aludía, xa que o que existe unha insuficiente oferta, unhas insuficientes frecuencias ou frecuencias non adaptadas, unhas velocidades de trens non adaptadas para que sexa un servicio que se poida utilizar de un xeito doado polas persoas e que faga atractiva esa oferta. Na propia proposición non de lei facemos unha comparación entre as liñas de autobús que hai entre A Coruña e Ferrol, cando multiplican por 5 a frecuencias o número de viaxes da línea de Renfe, e polo tanto evidentemente cos horarios, cas frecuencias e cos tempos que ten actualmente esta liña non é competitivo, pero si se puxeran as condicións necesarias de tempos e frecuencias sería moi competitivo. Nos creemos que non todos os problemas de tráfico se teñen que resolver aumentando o número de carrís, como se pretende facer para solventar os hipotéticos problemas de accesos en Vigo ou na Coruña. Non se pode eternamente aumentar carrís, sino que hai que reducir a entrada de vehículos nas cidades, por moitas razóns, por razóns ambientais de contaminación do ar, por razóns de eficacia na política, por razóns de calidade de vida nas cidades e dos cidadáns. Hai que, por unha vez, apostar polas políticas de reducción da movilidade e da entrada das persoas nestas cidades, non? Tamén facemos unha comparación no que pasa nestas noutras conurbacións do Estado español, na que entidades similares ás que nos falamos aquí pois contan con ese servicio de cercanías. Hai un anuncio da Xunta de Galicia e do Ministerio de Fomento, compromiso que foi feito crear a Xerencia de Cercanías de Galicia, e decíase que era o paso previo ao desenvolvemento de proxectos de implantación deste servicio no país. Posteriormente, hai un ano aproximadamente, houve un anuncio, nota de prensa, na que se decía que se iba a implantar un servicio de cercanías galego a raíz dun plan integral de transporte. A pesar de todos esos anuncios, non se ten avanzado nada, seguimos sin albiscar este futuro dunha aposta polo tren como ferramenta de movilidade sostible entre as nosas cidades. Non hai proxectos a curto prazo e, polo tanto, esta iniciativa o que aposte por que se elabore inmediatamente, polo menos deberíamos de conocer algún estudio feito por Fomento ou pola Xunta de Galicia, un estudio riguroso sobre este servicio que non se coñece, non? E que se faga a inmediata elaboración dese proxecto para implantar o servicio de cercanías en Galicia, evidentemente donde técnicamente se considere máis axeitado. Nos creemos que cando menos o estudio debe ser entre Pontevedra, Vigo, A Coruña, Ferrol, pola tamaño poboacional, e que creemos que debe ser claro, pero tamén, evidentemente, esperando todos os estudios pertinentes. Non nos negamos a iso, pero que se faga inmediatamente, porque creemos que é unha aposta que debe ser prioritaria nestes tempos. E depois nos creemos que tamén, como sempre, nos creemos que a xestión deste servicio, de servicios que aínda por riba son deste país e non saen deste país, nos creemos que se deben de xestionar dende este país. Por eso pedimos tamén a transferencia das competencias e tamén a financiación suficiente para o desenvolvemento. Non pode ser que haxa competencias e non haxa un financiamento correspondente, non? Por lo tanto, nos solicitamos, creo que debería de ser apoiada mayoritariamente por todos os grupos, porque en teoría ningún grupo a postura oficial de estar en contra do servicio de cercanías, aínda que os feitos desvelan que sí que houve un desleixo polos sucesivos gobernos do Estado e da Xunta de Galicia de reclamar do Partido Popular de reclamar este servicio, non? E os feitos son os que falan. Por tanto, solicitamos este apoio a esta iniciativa.